Que tal, saudos? O BNG de Lores aberto a negociación sen descartar gobernar en solitario. Ampliamos de contado, isto é Pontevedras 10. Comezamos. O vindeiro día 15 de xuño constituiránse as corporacións municipais na cidade de Pontevedra. De momento, o BNG asegura que non hai nada predeterminado e que non descarta gobernar en solitario. Mañá haberá unha reunión da executiva da fronte a nivel galego e a partir de aí os nacionalistas van tomar unha decisión. Iso sí, unha das concelleiras que non continuará no goberno local será a ata de agora edil de Deportes, Anxo Ribeiro. Non hai nada predeterminado. E cando digo non hai nada predeterminado, me refiro a que pode haber conversas co Partido Socialistas, non desbotamos tampouco gobernar en solitario, non están predeterminadas tampouco nin as áreas de goberno, digo, nos propios concelleiros ou personas, máis que concelleiros, personas elexidas. Por tanto, digamos, vamos a ir a esas reunións cunha posición aberta de ir fixando unha folla de ruta. Nun grupo de 12 sempre se poden dar circunstancias de que pois, un ocupa outro cargo e entón deixa vacante a concellaría ou por unha dimisión ou por outro tipo de razóns, non? Por tanto, que eu recorde, Demetrio en dúas corporacións entrou a mitad de mandato. Por tanto, efectivamente, non desbotamos que poida entrar antes de que finalice o mandato. Bueno, o Partido Popular valorou esta mañá os resultados electorais do pasado domingo. Rafa Domínguez presentouse como a única alternativa ao BNG de Lores e indicou que o seu partido deu un paso moi importante para conseguir a alcaldía dentro de 4 anos. Cos datos amastigados, hoxe tocaba facer balance dos resultados electorais e así o fixo o presidente local do Partido Popular. Rafa Domínguez cree que a súa agrupación fixo un gran traballo nos últimos 10 meses de reestruturación, un esforzo que serviu, sen dúbida, para recuperar a ilusión. En los últimos 10 meses hemos trabajado sin descanso, hemos trabajado sin parar, eso se ha venido reforzando y hemos trabajado muchas veces en contra de lo que podría ser la adversidad. En contra de las encuestas, en contra de varios comentarios, en contra, como digo yo, como el viento en contra. Rafa Domínguez conseguiu mellorar os resultados obtidos en 2015 por Jacobo Moreira, un paso máis para conseguir o seu principal objetivo, o de converterse en alcalde en 4 anos. Los resultados fueron buenos a las claras para el PP de Pontevedra. Mejoramos los resultados de hace 4 años en porcentaje, mejoramos los resultados de las elecciones generales, hemos reducido a nivel de concejales la diferencia con el bloque nacionalista de 5 concejales a 2, es distinto un 12-7 que un 11-9 y eso es muy significativo. Además, creo que hemos sabido ver y hacer ver a los pontevedreses que hay una alternativa ya a Lores en este momento. No tengo duda de que hemos dado un paso muy importante para que dentro de 4 años este proyecto que iniciamos hace 10 meses llegue a buen puerto y es que es la alcaldía de Pontevedra. O Partido Popular conseguiu mellores resultados nas parroquias que no centro da cidade, algo que, segundo o presidente local do PP, foi grazas á campaña electoral. Una campaña que hemos ido viendo que iba de menos a más, como cada vez venía más cerca, se acercaba la Rafaneta más gente, como cada vez en las parroquias íbamos teniendo más gente y que culminó el jueves con el teatro principal lleno, con gente que no podía venir y toda gente de Pontevedra. Agora o que está por determinar é a posición que tomarán os populares ante a investidura de Lores. Cabe recordar que fai 4 anos o Partido Popular decidiu absterse porque os nacionalistas tiñan a lista máis votada, algo que tal vez non ocorra nesta ocasión. O Goberno local volverá a someter a exposición pública o proxecto de adxudicación do parking de Véteris. O Concello cree que agora sí se poderá asignar de forma definitiva o aparcadoiro situado na Rúa Antón Fraguas. Resetea todo, se volve a iniciar o que é o proxecto de explotación e se aprobamos someter a exposición pública por un período de 30 días hábiles e unha vez transcurridos esos 30 días hábiles pois se estudiarán as alegacións presentadas, se aprobará e xa se pode volver a sacar a contratación ese proxecto.
O período para presentar as alegacións é de 30 días hábiles e unha vez transcorrido ese prazo, o Goberno Municipal volverá a sacar a contratación ao aparcadoiro. A empresa que se presentou no anterior proceso de adxudicación directa non cumpría cos requisitos fixados no proxecto de concesión desa área de estacionamento. Sen embargo, o Concello cree que agora hai máis interesados que na anterior ocasión e, polo tanto, pensa que sí que se podería adxudicar definitivamente ese parking de Véteris. Unha fenda na parede do Instituto Valle Inclán obriga a pechar as ruínas de San Domingos. Os traballos estaban xa previstos dende que se detectou cunha apertura de varios milímetros. Ata o lugar desprazáronse varios técnicos da Xunta, administración responsable dese instituto. Os operarios xa comezaron a reparar a fachada, pero de momento descoñécese cando se poderán retomar as visitas a esas instalacións. E o Instituto da Xunqueira número 2 celebra un ano máis a Semana da Música, unha actividade que leva xa 11 anos en a que participan colexios de toda a comarca. Ali estivo esta mañá a Conselleira de Educación, Universidade de Formación Profesional, Carmen Pomar, que cualificou o centro de referente educativo. A verdade é que este instituto é un instituto de referencia por estar comprometido e implicado en todas as accións que desde a Consellería de Educación deseñamos e programamos cada ano. De feito, é un dos centros que está implicado nas 7 liñas de contratos programa. Polo tanto, aquí se teñen en conta tanto as dificultades de aprendizaxe, e isto me a referir en liñas que teñen que ver co reforzo educativo, como que estamos a vivir estes días, non ese intento de acadar a excelencia e desenvolver os talentos dos alumnos. Con este evento, o Departamento de Música do Centro intenta que os escolares adquiran máis experiencia na posta en escena, na interpretación musical e tamén na danza. Ata o venres, o Instituto da Xunqueira 2 acollerá diversas actuacións de solistas e tamén de grupos. Nestas xornadas participa o alumnado da ESO e de sexto de primaria dos centros adscritos á cidade. Centros como o Frei Martín Sarmiento, Campo Longo ou o Colexio Eduardo Pondal de Cangas. Pontevedra volve a coller un gran evento deportivo. Nesta ocasión, a cidade será a sede da fase final do Campeonato de España de balonmán cadete masculino. O Club Cisne, anfitrión da cita, intentará mellorar o 8º posto conseguido ano pasado. O Centro Galego de Tecnificación Deportiva e o Pabillón Príncipe Felipe acollerán dende mañá ata domingo a gran fase final do Campeonato de España de balonmán cadete masculino. Unha cita na que participarán 8 equipos e na que o Club Cisne intentará mellorar os resultados do ano pasado. Quero poner en valor o que se está facendo ahora é que en 54 anos de club que levamos, pois hemos estado con este o 4º campeonato a nivel español, non? Alá por o año 78 pois estivemos no Campeonato de España Xuvenil e o ano pasado pois tanto no Xuvenil como no cadete, este ano repetimos no cadete e eso pois en este momento para nós é algo extraordinario, non? Eu creo que nos estamos acostumbrando un pouco mal porque non é fácil ni nada doado atopar estas oportunidades, non? Os xogadores do Cisne non o terán doado, xa que terán que enfrontarse ao Barça, ao Madrid e ao Ademar. Aunque, como le llaman por ahí en España, ahora mismo nos ha tocado el grupo de la muerte, que es contra rivales complicados. Nos ha tocado contra el primero, tercero y cuarto del año pasado, y nosotros octavos. Esperamos dejar el pabellón bien alto y los chavales van a competir. Lo hemos preparado y vamos a intentar poner en dificultad y estar el sábado en las semifinales y en la final. E aínda que é difícil, os xogadores están ilusionados e preparados para esta gran cita. Y al llegar aquí es histórico, entonces los chavales no quieren quedarse aquí, yo no quiero quedarnos aquí porque sabemos que podemos y hacerlo mejor. Es decir, ya este año hemos competido contra alguno en algún torneo, hemos ganado, por ejemplo, la Benfica en Sporting en un torneo internacional, que esto nos está haciendo llegar a estos sectores con los chavales con un nivel que puedan competir de tú a tú, y eso es bastante importante. As semifinais deste campeonato serán o sábado pola tarde e as finais o domingo pola mañá. A entrega de premios será ás 2:15 no Pabillón Príncipe Felipe. Así poñemos o punto final a este tempo de actualidade aquí en Canal Rías Baixas. A información continúa, xa saben, en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, no Facebook e no Twitter. Graciñas, como sempre, pola súa atención. Adeus.